Ola, vou comezar aquí o meu relatorio para o seminario e quero comezar primeiro agradecendo enormemente a organización do ILGA, né? O convite de Enrique Monteagudo e ao Consello da Cultura Galega por participar da organización deste evento. O que eu vou a presentar aquí na realidade é unha síntese do que foi o relatorio apresentado para finalizar o meu postdoutoramento na Universidade Federal do Paraná, o meu proxecto de postdoutoramento feito baixo a supervisión do Carlos Alberto Fá. Eu sou Xoan Lagares, profesor da Universidade Federal Fluminense, en Niterói, Río de Xaneiro, no Brasil, e esta pesquisa, na realidade, en fin, se encadra nese proxecto, né, nese proxecto de postdoutoramento e se insere tamén, en fin, nunha longa historia de diálogos, coloquios co propio Enrique Monteagudo, né, en proxectos internacionais entre Brasil e Galiza para pensar as relacións entre galego e portugués e obviamente tamén no diálogo moi estreito con lingüistas brasileiros, ¿no? Que van a aparecer aquí citados como Marcos Baño ou Dante Lucchesi, alén do propio Carlos Alberto Faraco. O que vou a presentar, por tanto, é unha análise comparada de como se organizan os espazos lingüísticos do español e do portugués. E para iso o plano da miña fala será o seguinte. Vou comezar falando, explicando o que eu entendo por dinámicas normativas e como a norma ou a normatividade é fundamental para delimitar o espazo en que se recoñecen as linguas, non? A continuación vou comezar a comparación entre os espazos do portugués e do español, tentando explicar como se construen eses espazos, ¿no? Como se dá o proceso de recoñecimento e de elaboración desas linguas, que son linguas históricamente e estruturalmente próximas. Depois vou falar de quais son os asentes e as instancias que están implicadas no proceso padronizador e no debate normativo de maneira xeral. Depois abordarei a cuestión da codificación propiamente, ¿no? A elaboración de instrumentos lingüísticos como ortografía, gramática e léxico dentro de cada súa dinámica normativa, ¿no? Do portugués e do español. E por último falarei un poquinho de como se entende a organización do espazo internacional ou transnacional desas dúas linguas románicas. Entón vou comezar pola primeira parte, que é explicando o que entendo por dinámicas normativas e facendo esa explicación concreto, pensando xa no español e no portugués. Do meu punto de vista, a normatividade, ¿no? E vou despois explicar o que entendo por normatividade, é fundamental para o recoñecemento das linguas, ¿no? No clásico artigo de John Joseph, Dialect, Language and Synecdoche, de 1972, ele cita precisamente o caso do español e do portugués para discutir esa complexa relación entre esas dúas nocións de lingua e dialecto, ¿no? Para discutir o problema do recoñecimento do que é unha lingua ou do que son variedades diferentes dunha mesma lingua. E partindo da distinción establecida por Claus, máis clásica aínda, entre linguas Abstam e linguas Ausbau, né? El chega a establecer tres criterios para identificar linguas, tres tipos de criterios estruturais, funcionais e sociopolíticos. Os criterios estruturais son aqueles que permiten trazar a fronteira lingüística dunha forma ideal cando esa fronteira envolve, como di Joseph, o máximo de homoxeneidade e exclúe o máximo de diversidade. El mesmo di que na Península Ibérica só o euskera cumpriría ese criterio
de identificación puramente estrutural, ¿no? Por Abstand, se ven mesmo a pesar desa distancia estrutural coas linguas que están alrededor, a homoxeneidade, ao final, tamén só se conseguiría por medio de procesos sociais e históricos de padronización, ¿no? Que son os que permiten ofrecer unha imaxe máis ou menos homoxénea, né? E unificada da lingua. Os criterios funcionais, claro, son os que se referen ao funcionamento social da lingua, no? O uso como vehículo de intracomunicación por unha unidade social ampla e de intercomunicación con outras unidades. A ideoloxización do dialecto como un símbolo do nacionalismo, no? De formalidade ou de ambas cousas, o uso como medio para avanzos culturais actuais, como tecnoloxía, educación, a codificación, ¿no? Que é a escolla dun sistema de escrita, a compilación de gramáticas e dicionarios, e o uso actual na escrita e en publicacións. Isto é, son esas funcións sociais, ¿no? Atribuídas a unha determinada variedade lingüística as que permiten que esa variedade acabe sendo identificada como lingua. Vexan que tanto cando falamos dos criterios estruturais, no? E desa homoxeneidade, dese máximo de homoxeneidade, como obviamente ao falarmos do uso social da lingua, a norma estándar, o padrón, está sempre no medio, né? Está sempre implicado. Ese proceso de codificación ou de normatización está sempre implicado para o reconhecimento das linguas. E os últimos criterios serían os sociopolíticos, no? E aí Joseph destaca o que ele chama de unidade de lealdade, que é a identificación, no? Ideolóxica dos falantes cunha determinada lingua. Pero polo feito de que esa identificación se dá, como se explica aí ao falar dos criterios funcionais, non? A través dunha idealización, non? Das falas identificadas propiamente con unha norma padrón e, por tanto, con a lingua, al final tamén para conquistar esa lealdade dos falantes, non? A identificación dos falantes cunha lingua concreta para que eles se identifiquen nunha comunidade lingüística concreta, a existencia, claro, dunha norma padrón que ofrece esa imaxe unitaria e homoxénea tamén é fundamental. Por todo iso, é que, do meu punto de vista, ao final, todo o proceso de identificación de linguas permite cuestionar a separación ideal, ¿no? entre o plano sistémico estrutural e o funcional sociopolítico. Ao final, hai unha imbricación deses dous planos, ¿no? E a norma padrón é o que está no medio, o que permite costuralos, ¿no? O que fai de vínculo entre ese plano sistémico estrutural e o funcional sociopolítico. E Joseph, nese mesmo artigo, el pon como exemplo precisamente a relación entre portugués e español, ¿no? E chega a afirmar que o portugués é unha lingua distinta do español por causa da súa unidade de lealdade, ¿no? Que define unha nación con a longa historia de soberanía, ¿no? De estatus soberano. E para el, precisamente, a proba, ¿no? De que o estatus soberano de Portugal o que permite individualizar a lingua portuguesa en relación co español, algo que para os primeiros gramáticos do castellano non era tan evidente, non? Nos séculos XVI e XVII. A proba diso é que é precisamente a posición do galego, no? Que lingüísticamente, dicía Joseph, está moito máis próximo do portugués que do español, pero que ao ser falado na nación da España, di ele, é considerado un dialecto español. En fin, obviamente cuestionável esa atribución de dialecto, ¿no? A esa definición do galego como un dialecto español, pero enténdese o argumento, ¿no? O argumento, e sobre todo xa nesta época, ¿no? No ano 82, o galego xa é lingua oficial, ¿no? Na Galiza, mas enténdese o argumento, a dificultade, ¿no? De ter seu propio espazo recoñecido, ¿no?
cando non hai soberanía política que permita establecer esa unidade de lealdade, non? Que no caso do galego, como outras linguas de situación minoritaria, acaba entrando en competición con outras lealdades, e sobre todo coa lealdade da lingua hexemónica que o español. Non? En fin, nese artigo que fala dos procesos de sinécdoque, né? Explica a identificación, non? Dunha lingua precisamente con o que ele chama dunha variedade focal, non? Que é aquilo que pode ser elevado á categoría de segmento sinédoque, non? Unha parte que representa o todo. E ese dialecto sinédoque é o que fornece a base da futura lingua padrón. Non? E o interesante é perceber como se constitúe esa sinédoque, sobre todo, eu penso que dunha perspectiva glotopolítica, non? O interesante é perceber como quais son os mecanismos sociais que fan que unha determinada variedade acabe representando toda unha lingua. Non? O portugués e o español vanse constituindo, claro, históricamente, non? Esas dúas variedades neolatinas como linguas diferentes, independentes, porque houve posibilidades históricas, non? E políticas de construirse, de elaborar esas sinédoques, non? Facendo que variantes excluídas da representación dunha lingua, ao non faceren parte da variedade sinédoque, pudesen ser altamente representativas dunha outra lingua, precisamente por estar incluídas nesa variedade. Isto é, unha diferenza constitutiva entre español e portugués, non? Que é a non distinción ou distinción, non? Entre a bilabial e a labiodental. Non? O español non distinguiría, mantería só a bilabial, e o portugués teria esa distinción entre bilabial e labiodental. E as gramáticas costuman descrever esa distinción como unha diferenza constitutiva, non? Como unha regra constitutiva de ambas linguas. Non? Acontece que, claro, hai variedades de español en que esa oposición é operativamente fonolóxica, ¿no? Que distinguen B e V, tanto na España, no Uruguai, en Cuba ou no México. E, por outro lado, hai variedades de portugués en que non existe esa distinción entre B e V, ¿no? Como, por exemplo, no territorio de orixe no norte de Portugal e na Galiza. Eh, eh, ou por outro lado, por exemplo, na descripción tradicional do sistema vocálico do español, non? Sempre se recoñece que existen apenas cinco vogais, non? No sistema fonolóxico do español, mais, en fin, os estudos descriptivos do andaluz non? Identificaron sistemas fonolóxicos con 8, 10 e até 15 vogais, que normalmente para que esas variedades andaluzas podan ser incluídas, ¿no? No que se identifica como lingua española, pois eses sistemas con 8, 10 ou 15 vogais son descritos, ¿no? Como explica Moreno Cabrera, como subsistemas, ¿no? Dese sistema fonolóxico único e unido do español. ¿No? Entón, para entender como constituen, como se identifican as linguas e como se constituen os espazos lingüísticos e, por tanto, as comunidades lingüísticas, non? De falantes que manteñen esa lealdade en relación a unha lingua, do meu punto de vista é necesario entender como se dá o proceso normativo dunha maneira xeral, non? E a padronización explícita que ten no seu centro precisamente o proceso de codificación sería unha parte dese proceso máis amplo, non? De elaboración normativa. Non? Do meu punto de vista é funcional e é interesante para entender como funciona iso, seguir a distinción que establecida polo sociólogo francés Pierre Bourdieu
entre o que ele chamaba normas prácticas e normas explícitas en relación aos comportamentos sociais, non? Pero que nos serven, claro, para que podemos aplicar perfectamente os comportamentos lingüísticos en canto a comportamentos sociais. Bourdieu dicía que o comportamento social, e isto nos serve para o uso lingüístico, está regido por normas prácticas de uso, de comportamento, ¿no? Que se recoñecen como, que recoñecía como hábitos, ¿no? Como unha especie de sentido do xogo, un coñecemento incorporado, ¿no? Sobre como comportarse. En termos lingüísticos sería sobre como, sobre que usos facer, ¿no? Como falar. Entón, para entender o proceso normativo, penso que esa distinción sociolóxica, ¿no? É relevante. As normas prácticas son necesariamente son inconscientes, son necesariamente fluídas, ¿no? É sempre unha cuestión de máis ou menos, en canto que as normas explícitas que son as normas prácticas cando son explicitadas, a explicitación desa norma práctica o que fai é fixar, no? Categorizar dunha forma máis precisa e ríxida, no? O que na práctica social é necesariamente fluido. No? Bourdieu dicía que cando se torna explícita unha norma práctica ou cando se converte en corpo de lei, no? En corpo normativo explícito colocado no papel, esas normas prácticas experimentan unha transformación, unha mudanza case ontolóxica. No? Iso, deixan de ser unha cuestión de máis ou menos e pasan a ser normas perfectamente delimitadas, no? E estrictas. Dese punto de vista, e é unha crítica que Bourdieu facía tamén a distinción ideal, ¿no? Común na lingüística entre descripción e prescripción, dese punto de vista sociolóxico, toda descripción, ao final, acaba tendo socialmente un valor prescriptivo, porque o que fai é fixar o que na realidade social é necesariamente fluido, ¿no? Se dá de forma gradual. Eu penso que para estudar as dinámicas normativas dunha lingua habería que descrever como se dá precisamente a intersección entre esas dúas normas, as prácticas e as explícitas, o delicado equilibrio entre o recoñecimento da formación histórica de novas normas prácticas de prestixio e a manutención da tradición prescriptiva e as polémicas implicadas nesas definicións e os intereses ideolóxicos asociados a cada unha delas. Iso desde unha perspectiva glotopolítica. Entendo a perspectiva glotopolítica, claro, segundo o texto manifesto de Guespain e Marcellesi do ano 16 e a leitura que foi feita nestas latitudes, por exemplo neste continente, ¿no? Americano, por Villarnoux, por José del Valle, na Universidade de Nova York, o Roberto Bain, como precisamente unha perspectiva que se interesa, que foca nos conflitos, nas polémicas que están asociadas, ¿no? a esas disputas, ¿no? nese equilibrio entre normas prácticas e explícitas, entendendo que nesas disputas hai intereses ideolóxicos e posicións sociais, ¿no? Que non se referen especificamente ao debate a lingua, non teñen a lingua como foco, sino que se referen a outro tipo de disputas sociais, non? De clase, identitarias, etc. Por tanto, para mí as dinámicas normativas sería entender que o proceso padronizador non é obviamente unha cuestión técnica, sino que cando falamos de elaboración de normas estamos na realidade facendo referencia á existencia, ¿no? de forzas que están en disputa, a un xogo de forzas, ¿no? Do grego dynamis, un xogo de forzas que nunca acaba, ¿no? Que sempre está en movimento, ¿no? E onde están implicadas pues, polémicas sobre a forma como se construen os espazos lingüísticos, por tanto, sobre a propia definición do que é a lingua, ¿no? É unha disputa, na realidade, polo control da norma, o que significa o control da lingua, ¿no? Polo recoñecimento das comunidades lingüísticas, ¿no? En fin, e a disputa polo control por parte de diversos axentes sociais.
Tomando a clásica eh, proposta de análise, no, de Haugen sobre o proceso padronizador, no, con esas catro fases: selección, codificación, difusión e elaboración, e facendo unha nova lectura desa perspectiva máis dinámica. Eu tentei representala, non sei se con éxito, nese esquemiña, como unha especie de bucle, no? O bucle da codificación, que ten por un lado, na realidade, o que sería selección, individuación, o proceso de constitución dese dialecto sinedo, que poño selección entre aspas porque nen sempre é unha selección consciente, no? Ou é moitas veces en procesos padronizador de linguas en situación minoritaria, mas históricamente as grandes linguas de Estado, na realidade o que houbo foi un proceso demorado de decantación, no, de variantes, que foi acompañando a ampliación funcional dunha determinada variedade de prestixio. E a esa circularidade, claro, entre o propio proceso de selección ou individuación, no, da norma, con a elaboración ou modernización, que é un proceso constante e que históricamente tamén costuma até mesmo acontecer, no, a elaboración da lingua, a modernización, a elaboración de recursos para a ampliación de funcións, no, desa lingua, costuma acontecer antes mesmo da propia codificación, ¿no? Entón, digamos que a codificación é un proceso histórico, ¿no? que é dinámico e que se sitúa entre eses dous polos, ¿no? O da definición do que é a lingua, de quais son as variantes, ¿no? que identifican a lingua como centro, como foco, e a constante elaboración de recursos, ¿no? De recursos lingüísticos para utilizar esa variedade, ou esa norma, nas máis diversas funcións sociais, ¿no? En fin, as variantes de prestixio, ¿no? Esas normas prácticas serven de base para a codificación, que é a elaboración dunha norma explícita, e iso fai aumentar o seu prestixio e a difusión polo espazo sociocultural que se identifica como propio da lingua, ¿no? No caso do castelán do portugués, houve xa antes do século XVI un proceso histórico de meridionalización, ¿no? Das variedades de prestixio xa na Península Ibérica. Tomando en conta isto, como se construen entón os espazos lingüísticos do portugués e do español? Que é o mesmo que dicer como se dá ese proceso de individuación e de elaboración constante desas dúas linguas, ¿no? Eu penso que hai diferenzas históricas que son importantes, ¿no? E que é necesario tomar en consideración. No momento de consolidación do castelán e do portugués como linguas escritas, os centros normativos eran as Cortes Reais, no? E, por tanto, os efeitos dese proceso estaban moi limitados a unha pequena parte da poboación que tiña acceso á Corte, no? Que tiña algún tipo de relación coa Corte. A maior parte da poboación estaba totalmente allea a ese mesmo proceso, ¿no? E unha cuestión que é importante, para que marca xa unha diferenza de partida, ¿no? En como se constitúen os espazos lingüísticos do español e do portugués, é como se deu o proceso de colonización, ¿no? Como España e Portugal, como potencias colonizadoras, actuaron no continente americano. O historiador brasileiro Sérgio Buarque de Holanda, no seu libro clásico Raíces do Brasil, describe ambos procesos coas figuras simbólicas do ladrillador e do semeador, ¿no? O ladrillador correspondería á colonización hispánica e o semeador, o sementador, correspondería á tradición portuguesa. No mundo hispánico houve unha colonización de poboamento con interiorización e creación de cidades que replicaban as das metrópolis. En canto, no Brasil houve máis unha colonización de exploración centrada, sobre todo, durante todo o período do Brasil colonia, na monocultura de exportación e na mineración emprendida por Portugal, que concentra na costa os núcleos de poboación da administración colonial para poder escoar toda esa materia prima para Europa, ¿no? No continente africano tamén se deu dunha maneira parecida, ¿no? Como se deu no Brasil, ou por menos respondeu máis a ese modelo de colonización de exploración, ¿no? E de mercado.
E esa diferencia histórica foi a que fixo que no territorio colonizado por España houvese unha enorme diversidade de novos centros culturais, non? Esas capitais, esas cidades que replicaban as da metrópole e que eran criadoras e difusoras de normas xa desde moi cedo, o que non aconteceu no territorio americano, non? Da coroa portuguesa. Eh, por outro lado, nese proceso de colonización e asociado, ¿no?, a eses modelos de colonización española e portuguesa, hai diferencias, claro, que son fundamentais para entender como se constituen esas novas normas, ¿no? Na América de lingua portuguesa, no Brasil, foi prohibido, por exemplo, a impresión de libros, ¿no?, até o século XIX, ¿no? E a fundación de universidades se dá tamén no Brasil só no inicio do século XX, ¿no? As primeiras universidades de São Paulo en 1910, a do Paraná en 1911, a de Manaus en 1912, ¿no? En canto, na América Española pues, hai universidades xa desde o século XVI. Por tanto, no mundo hispánico, o que tradicionalmente se chamou fragmentación pode ser visto desde esa perspectiva como un proceso histórico de formación de diversos centros culturais, ¿no?, que son a base do actual pluricentrismo do castellano. Isto é, diversos centros de prestixio ou grandes capitais económicas e políticas difunden normas propias nas súas áreas de influencia. A constitución desas áreas de influencia está determinada polas diferenzas que percebemos nas avaliacións lingüísticas, non? Nas avaliacións dos usos. Por exemplo, o voseo é unha característica, unha variante que está presente en diversas áreas, non?, do mundo hispánico, na América, mas a súa valoración social muda dun lugar a outro, non? Máis asociado á variación social de clase, por exemplo, no Chile, e non está asociado a esa variación de clase na Argentina, por exemplo, non? Fanjul, que é un lingüista argentino radicado aquí no Brasil tamén, fala, por exemplo, do leísmo palatal, non?, na rexión do Río da Prata, non pronuncia a calle, por exemplo, que por apartarse do modelo de prestixio da capital, non?, onde se pronuncia como alveopalatal, caxe, pode activar na Argentina, por menos en Buenos Aires, estereótipos negativos que están asociados á ruralidade, non?, a pobreza, non? E eses estereótipos non son activados cando quen pronuncia o leísmo palatal é un falante mexicano ou un falante español. Por tanto, esas diferentes valoracións, non, dos usos das mesmas variantes son os que son resultado precisamente da constitución desas áreas de influencia, non? Por parte de determinados centros normativos e son os que permiten identificar eses centros. En fin, o mesmo pode acontecer, por exemplo, coa distinción entre interdental e alveolar, non? O seseo, que na España pode ser avaliado tal vez negativamente cando se registra na fala dun cidadán español, andaluz, ou canario, ou extremeño, por exemplo, mas non cando a realiza un falante latinoamericano, non? Outra característica dese universo pluricéntrico do español en América é a existencia desde moi cedo, non, de circulación bastante intensa de bens culturais, non? No século XIX, folletín, romances, revistas, e xa no século XX tamén romances, filmes, seriados radiofónicos, de televisión, música popular, non? E esa circulación de bens culturais permite que os falantes entren en contacto, se familiaricen e recoñezan outras variedades do español e construan así unha certa idea, noción de comunidade que se basa nunha non completa comprensión. Isto é, o falante non necesita entender todo o que se fala en outra variedade do que considera a mesma lingua que o español,
para aceitar que aquilo é a mesma lingua, non? É español. Claro, nese recoñecimento de pertencimento a unha mesma comunidade lingüística tamén xoga un papel importante a norma explícita, claro, e a política de centralidade normativa que acompaña históricamente como forma de constitución de suxeitos falantes de español, ¿no? A través da produción de lealdade lingüística. Mas esa é unha diferenza importante en relación co espazo internacional do portugués, ¿no? Que o espazo do portugués non é propiamente un espazo pluricéntrico, senón un espazo partido, ¿no? Por un lado, a independencia recente dos países africanos de lingua oficial portuguesa no último cuarto do século XX marca a presenza da norma lisboeta, ¿no? do portugués europeo neses países aínda até hoxe, ¿no? E por causa da forte escisión ou división social e cultural, ¿no? que se dá neses países e a precariedade dos seus procesos nacionalizadores, todo iso dificultou a difusión das súas propias normas prácticas de prestixio a partir das capitais, ¿no? É un proceso que está en formación. Existen esas normas prácticas de prestixio, claro, nas capitais dos países de lingua portuguesa na África, mais a presenza do ideal normativo portugués, ¿no? Da norma lisboeta, aínda está moi presente. No Brasil, sen embargo, xa no inicio do século XX, como resultado da industrialización e do crecimento das cidades, se deu o que é, ante lo que se chama un proceso de nivelamento sociolingüístico do portugués brasileiro, ¿no? Unha realidade sociolingüística de polarización moi grande entre o portugués popular, que era herdeiro da fala, sobre todo da poboación escravizada, ¿no? Africana, de orixe africana da poboación indígena, ¿no? que tiña tido acceso ao portugués, ¿no? A adquisición do portugués en condicións sociais moi precarias, ¿no? E cruéis, entre esa variedade popular e a variedade de prestixio, ¿no? Tomada directamente de Portugal. En fin, esa polarización no século XX vai dando lugar a un proceso de nivelamento precisamente como resultado da industrialización, ¿no? E do crecimento das cidades, coa formación de continuos de variantes, tanto no eixo diastrático como diafásico, que foron aproximando as organizacións consideradas cultas das populares e creando esa idea dunha variedade de prestixio máis ou menos común, ¿no? Brasileira. Por tanto, nese espazo partido do portugués no mundo, ¿no? Temos claramente un polo portugués, ¿no? Con centro en Portugal, que procede dunha antiga meridianalización do portugués con centro en Lisboa e que se expandeu, ¿no? Esa variedade de prestixio no século XX e que é unha referencia tamén nos países africanos de lingua oficial portuguesa. E hai un polo brasileiro que é moito máis conflictivo, que é produto das transformacións sociais e históricas que se deron no propio país, ¿no? As migracións internas acontecidas no século XX, que puxeron en contacto variedades faladas nos máis diversos cantos do país, ¿no? A explotación agrícola da Amazonia e da rexión do Cerrado por colonos do sudeste e do sul, a migración de nordestinos a São Paulo ou a Brasilia para traballar na construcción civil, ou antes diso a migración causada polo ciclo da borraxa. O desenvolvemento industrial do sudeste do Brasil, sobre todo no eixo Río de Xaneiro, São Paulo, onde están os principais medios de comunicación de masas, fixo que as características lingüísticas dese eixo, né, do sudeste se transformasen tamén en modelo para o país, ¿no? A pronuncia africada do T diante do vogal palatal, como en Chía, que hoxe é prestixiosa no Brasil, está asociada no país a unha pronuncia non regional, ¿no? De maneira que a pronuncia tía é regional, máis como acontecía na Argentina en relación ao yeísmo, ¿no? Esa realización oclusiva obviamente non activa os estereótipos sociais propios do dialectal cando identifica a fala dun falante de Portugal ou dun país africano de lingua oficial portuguesa.
En fin, iso permite identificar que efectivamente no Brasil hai un polo normativo, un centro normativo con as súas representacións e avaliacións sociolingüísticas propias, non? E o que caracteriza ese espazo partido do portugués tamén, en contraste co espazo pluricéntrico do español, é a escasa circulación de bens culturais entre Portugal e Brasil, non? Sobre todo na dirección de Portugal para Brasil, isto é a carencia de bens culturais, de textos enunciados, tanto, sobre todo orais, non? Música, cinema, portugués no Brasil, non? Que, en fin, o que fai é afastar, non? O falante brasileiro das realizacións, non? Das prácticas do portugués falado na Europa. E iso impede a identificación, non? Eu penso que unha distinción importante, non, que debe ser feita cando falamos de constitución de espacios lingüísticos entre os conceptos de unidade e de uniformidade, non? A unidade lingüística é unha construcción ideolóxica, que realizada sobre a base de prácticas ou de realidades sociais que, que consideran, non? Que ten en conta a existencia de circulación de persoas ou de bens culturais, non? É sobre esa base que se pode construir unha idea de unidade, cando se crea esa lealdade dos falantes en relación a esa identificación tamén con variedades que non son as propias, que poden non ser completamente entendidas, pero que son asumidas como a mesma lingua, non? Cando non hai ese contacto, esa interacción constante con outras variedades, é moito máis difícil construir esa idea de unidade. En relación aos axentes, as instancias, non? Que ten a ver efectivamente con autoridade lingüística, quen son os axentes, as instancias que produtoras de norma, e agora estamos falando así de norma explícita, non? De norma padrón, nos espazos lingüísticos do español e do portugués. En fin, unha diferenza central, no, entre o espazo do español e do portugués é que no caso do español hai unha institución histórica, no, que é a Real Academia Española, despois asociada, no, con as academias americanas, que é unha institución formuladora de políticas normativas, no, que elabora instrumentos lingüísticos e que ten autoridade recoñecida e tamén contestada, claro, no mundo hispánico, no? De maneira que o espazo do español está marcado por esa centralidade. A centralidade non significa simplemente recoñecimento total e absoluto, no, da autoridade da academia, sino que mesmo cando non hai recoñecimento, no, da autoridade da academia, hai un movimento de oposición a esa autoridade, no? Digamos que a autoridade da academia está no centro das disputas glotopolíticas sobre norma no mundo hispánico. Por tanto, a polémica se dá entre esa centralidade normativa da RAE, no? E a expresión explícita do pluricentrismo normativo. E aí, en fin, houve episodios históricos, no? Concretos de explicitación dese desexo de construción de normas propias, no? Desde o século XIX, no? Con Sarmiento, a xeración de 37, Andrés Bello, a gramática americana, e moi recentemente, no? Na Argentina, en 2013, a elaboración dese manifesto por unha soberanía idiomática, no? Que defendía efectivamente políticas de recoñecimento da lingua que ten o seu centro en Buenos Aires. E frente á centralidade dunha institución, no, normativa como é a Real Academia Española no ámbito do español, o que temos no ámbito do portugués é un proceso de padronización difusa, no? Como di Carlos Alberto Faraco, que se manifesta en instrumentos normativos, en gramáticas e dicionarios de tipo autoral. Isto é, no caso do portugués non existe unha academia que centralice, no, esa
operación normativa e que teña autoridade reconhecida mesmo nun ámbito internacional, ¿no? En varios países. Existen academias, claro, esas academias no mundo de lingua portuguesa non, non, non teñen esa tradición de elaboración de instrumentos lingüísticos de referencia e tampouco ultrapasan o ámbito, as fronteiras, ¿no? Dos seus respectivos estados nacionais. Por tanto, a polémica normativa no caso do portugués, dentro dese modelo de padronización difusa, se dá entre a ruptura ou a non ruptura da tradición normativa lusitana. Eses instrumentos, esas gramáticas e dicionarios autorais feitos por persoas e non por institucións, na realidade eles se sitúan dentro dunha longa tradición normativa que está baseada, claro, no portugués literario, sobre todo do século XIX. ¿No? Entón, a polémica se basa se sitúa, ¿no? entre a manutención desa tradición ou a homologación ou non das normas prácticas de prestixio doutros centros normativos, e especificamente do Brasil, que é onde ese proceso, onde esa polémica é máis intensa, ¿no? Polo que comentei antes. E canto aos axentes, ¿no? Internacionais, no mundo de lingua española e no mundo de lingua portuguesa tamén hai diferenzas notables. ¿No? Primeiro, no mundo de lingua española, esa centralidade normativa da academia acabou articulándose nunha asociación de academias da lingua española que están en todos os países en que o español é lingua oficial, ¿no? E existen tamén institucións privadas, ¿no? Como a Fundeu, Fundación del Español Urgente, que vinculadas tanto ás academias como ao mundo empresarial, sobre todo das comunicacións, que propoñen políticas de control normativo, ¿no? Para todo o ámbito internacional, ¿no? Para o ámbito, por lo menos, transnacional. No mundo de lingua portuguesa nen existe esa articulación entre nen as academias teñen adoptan esa función, nen existe esa articulación entre as academias e tampouco hai ninguna outra institución internacional que propoña unha política normativa válida para todos os países. ¿No? A institución internacional que existe, o Instituto Internacional de Lingua Portuguesa, con sede en Cabo Verde, a partir do cal foi criada a CPLP, ¿no? A Comunidade de Países de Lingua Portuguesa, pero que é unha institución dependente dos países da CPLP, que na realidade tería unha misión de divulgación, ¿no? Da xestión internacional do portugués, máis que non asume unha función normativa. Imos ver despois que asumiu en parte recentemente a elaborar un vocabulario ortográfico, ¿no? Mas ficou aí na ortografía. E despois hai instancias, claro, dos estados nacionais que actúan para fora das fronteiras dos propios estados, ¿no? E nese sentido hai tamén diferenzas entre o ámbito do español e do portugués. En canto ao Instituto Cervantes, que é unha institución dependente, claro, do goberno español, adopta unha política internacional que tenta controlar, ¿no? Recoñecer para controlar ese pluricentrismo do español americano, o seu homólogo portugués, o Instituto Camões, leva adiante, ¿no? No plano internacional unha política de difusión exclusiva do portugués europeo, ¿no? Non contratando, por exemplo, profesores de lingua brasileiros, ¿no? Tamén hai unha ruptura, ¿no? nas probas de proficiencia, as probas de proficiencia de lingua, ¿no? As probas de coñecimento, de competencia lingüística, son instrumentos, claro, normativos tamén moi importantes porque
porque son instrumentos de legitimación ou de recoñecimento de falantes lexítimos da lingua, non? De falantes non considerados nativos, mas lexítimos, son instrumentos de autoridade lingüística. Non? E nese sentido, en fin, a política española é a de criar selos, non? Que sexan comuns a todos os países para ter controlada esa diversidade, non? O último é o SIEL, en canto no ámbito da lingua portuguesa non existe ningún instrumento parecido, non? Portugal ten o seu propio exame, non? De competencia lingüística, e o Brasil ten o seu moi ligado ao Mercosul, non? Un exame xémeo do exame argentino, non? Do SELO, que é o CELPE-BRAS. E o mercado lingüístico internacional tamén é diferente, polo que comentaba antes de circulación de bens culturais. Non? En canto existen empresas de comunicación internacional en español que, aproveitándose desa intercomprensión, non? Do pluricentrismo hispánico, propoñen até mesmo políticas de elaboración, non? De modelos supostamente neutros de español, no mundo da lingua portuguesa non existe ningún grande medio de comunicación que propoña nada parecido. E se non existe, posiblemente porque, por lo que comentamos antes, polo modo como se foi desenvolvendo a dinámica normativa do portugués. Non? De maneira que hoxe, por exemplo, o mercado editorial, así como o mercado audiovisual, é tamén un mercado escindido no ámbito da lingua portuguesa. Non? Hai unha certa proxección de canais de televisión brasileiros, tal vez en Portugal e en África, non? Onde chega a rede Globo e a rede Record, mais do ámbito, en fin, empresas portuguesas non chegan ao Brasil. E o mercado editorial tamén está dividido, non? E mesmo a política de traducción, con traduccións simultáneas, non? De obras en outras linguas, o portugués europeo e o portugués brasileiro, o que tampouco acontece no ámbito da lingua española. E como se dá especificamente a codificación? En fin, un ámbito que tamén é moi relevante, non? Para a comparación da ortografía, como consecuencia, ¿no? Y como, en fin, como consecuencia de todo o que explicaba antes, a dinámica normativa do español no referente á ortografía tamén ten a RAE como centro, ¿no? A RAE asumiu esa competencia, xa concedida pola Coroa, ¿no? Para elaborar a ortografía, e acabou constituindo unha autoridade con certa legitimidade histórica que se prolonga até hoxe, ¿no? Isto é, a norma académica non necesita ser refrendada, ¿no? Para ser utilizada en todo o ámbito hispánico, ¿no? Mas como non hai normas en conflito, históricamente ten habido tamén alternativas, ¿no? Polémicas, ortográficas, ¿no? En fin, aí cito a proposta ortográfica de Andrés Bello, Juan del Río, que foi aplicada en Chile en 1844, e que vigorou en algúns países por anos, ainda que ao final acabou rendéndose á potencia internacional da norma ortográfica académica. Non? Bon, o máis que ten habido así en termos de propostas alternativas son algunhas iniciativas individuais, por exemplo, de escritores, non? Que propoñan alguna modificación. Por iso, a polémica, non? Que é o que nos interesa do punto de vista glotopolítico no que di respeito á ortografía, no caso do español é unha polémica moito máis suave, non? Digamos así. Eu, en fin, cito aquí apenas un grupo, né, de Facebook que se chama Me declaro insumiso a la nueva ortografía de la RAE, non? Ou se chamaba. Que na realidade, máis que un grupo de oposición á ortografía, é un grupo de oposición á RAE, como en todo, non? A política normativa da RAE. Non? En fin, mas precisamente esa autoridade recoñecida, non? Da academia, o feito de non ter que ser refrendada polos países, non? Individualmente, fai que a ortografía do español acabe sendo, ao final, máis maleável, non?
e que non encontre así moita oposición organizada, non? Maleable até o punto de que algunhas propostas, no, de mudanza ortográfica, como a retirada dos acentos, no, do adverbio solo ou do pronome este, pode non ser aceita, no, polos falantes, iso non é, grupos de falantes, iso non é considerado, ni por lo menos en teoría, no, no discurso da RAE, como como un, como un problema. No caso do portugués, a situación é moi diferente, porque, embora o exemplo de ortografía sexa o único que realmente compete, non, nos respectivos estados, ou polo menos no Brasil e en Portugal, as academías, non, o Estado concede esa función. No Brasil, a Academia Brasileira de Letras, e en Portugal, a Academia das Ciencias de Lisboa. Mas o que houbo na historia normativa ortográfica, sen estenderme moito do portugués, de forma moi sintética, foron diversas tentativas de acordo, non, entre Portugal e Brasil, que elaboran as súas propias normas, né, ortográficas, que acaban esbarrando na elaboración dos vocabularios ortográficos, nos respectivos procesos legislativos, non, porque esas ortografías, ao final, son nacionais, non? E mesmo cando hai un acordo entre ortografías nacionais, non? E, en fin, problemas políticos por o feito de que a ortografía acaba sendo materia de lei que precisa ser ratificada nos respectivos congresos, non? O acordo ortográfico de 90, por exemplo, foi refrendada, promulgada por un decreto, non? Un decreto que establece, en fin, as normas ortográficas toman a forma da lei mesmo, non? Do decreto, no ano 2008 no Brasil, non? E o acordo ortográfico, ao final, acaba funcionando efectivamente como un tratado internacional, non? O cal complica moito o proceso, non, de asunción, de difusión desa norma ortográfica, non? En fin, é un tratado internacional que se encaixa ou se asimila, non, a tratados comerciais ou a tratados sobre cooperación, entendido como un tratado sobre cooperación económica, científica, técnica, cultural, non? En fin, e iso é unha diferencia fundamental en relación coa codificación do español, non? Onde a ortografía non é propiamente materia de lei, non? Sino que é unha autoridade recoñecida de forma implícita. No caso da gramática, como dicía, hai unha distinción, unha oposición entre o centralismo normativo do español, no, que Hamel chama o policentrismo piramidal, porque na realidade hai unha variedade que estaría no topo, no cume, no, por riba das outras, no? Sería un policentrismo hierarquizado, no, na realidade, frente a esa padronización difusa do portugués de que eu falaba antes. Iso fai que no español fosen construídos, no, por causa dese centralismo normativo piramidal, no, instrumentos lingüísticos que tentan recoller, en fin, que tentan representar, no, todas as variedades, no, de todos os centros normativos, en canto que no mundo do portugués o que encontramos son propiamente gramáticas nacionais, non? Coa excepción da tentativa dunha gramática ecuménica, non? Unha gramática do portugués luso-brasileira, en fin, elaborada por Cuña e Sintra, non? Celso Cuña, Lina e Sintra, que na realidade toma como referencia, claro, a tradición normativa elaborada a partir do portugués europeo e simplemente recoñece, moitas veces en nota de rodapé, as características brasileiras, non?
E en relación a cal é a posición da lingüística, no, dos lingüistas na política padronizadora, eu tamén identifico algunhas diferenzas, no, entre o ámbito hispánico e o ámbito do portugués. Por lo menos no Brasil ten habido históricamente un conflito entre gramáticos tradicionais, defensores da tradición normativa lusitana, no, sobre todo de formación filolóxica, e lingüistas a partir lingüistas, en fin, da lingüística máis formal, da lingüística formal, no? Unha oposición que máis focado na descripción, no? Dos usos, no? Das normas prácticas de uso no Brasil, acaban recoñecendo, no? Por ese efeito que ten a explicitación da norma práctica, acaban recoñecendo a existencia dun portugués brasileiro. No? E nos últimos anos, polo menos nos últimos 10 anos, foron publicados, moitos deses lingüistas pasaron a publicar gramáticas tamén, non? Non apenas facer descripcións parciais da lingua, senón a publicar gramáticas de lingüistas. Mais a maioría delas aínda sen esa impronta normativa, non? Son gramáticas que aínda se propoñen como descritivas, non? Tal vez coa única excepción da gramática pedagóxica do portugués brasileiro do Marcos Baño, que é propositadamente unha gramática normativa, el chama unha gramática propositiva. Mais, en fin, dentro desa oposición entre gramáticos e lingüistas, é claro que os gramáticos foron asimilando teorías lingüísticas máis recentes, modernas, na elaboración dos seus instrumentos gramaticais, e que os lingüistas, ao mesmo tempo, tamén acabaron entrando, asumindo, no, a elaboración de textos gramaticais. De maneira que esa oposición vaise desmontando. E no ámbito do español, penso que o máis chamativo é a incorporación, no, de lingüistas na propia Real Academia Española. No? Que iso, claro, iso configura, no, un modo de participación da lingüística científica no campo glotopolítico, no, da norma do español. Moitos deses lingüistas que se incorporan xunto con outros académicos que nada teñen a ver coa reflexión ou a descripción lingüística, no? Escritores, cineastas, etc., ou xornalistas, no? Ou donos de grandes medios de comunicación, mas eses lingüistas ofrecen a súa autoridade, no? Neste caso a autoridade científica, ao labor normativo da academia. No? De maneira que hai unha confluencia tamén dos lingüistas ou unha intervención no ámbito da norma padrón. No, no caso do léxico, no, que dos instrumentos lingüísticos lexicais, o que temos novamente é a autoridade da RAE no ámbito do español, no, na homologación de vocabulario, que o diccionario é unha instancia de homologación, no, de léxico, para os falantes, no? Homologa determinadas prácticas, determinados vocábulos e non outros. No? E consigue a constitución de centros normativos alternativos, sobre todo no México e na Argentina, que teñen seus propios diccionarios. Eses diccionarios constituen centros normativos alternativos porque, por exemplo, o diccionario del Colegio de México non é un diccionario de mexicanismos, non? É un diccionario de español feito no México, con a perspectiva mexicana. Non? E no caso do portugués, o que temos sobre todo na produción lexical, pois o enorme dinamismo brasileiro, non? Na elaboración de diccionarios que son referencia para todo o mundo hispánico, non? O mundo hispánico, para todo o mundo de lingua portuguesa. En fin, e tamén a elaboración de instrumentos en Portugal que neste campo do léxico costuman ser moito máis abertos, non? E contemplar tamén as variantes lexicais brasileiras. Non? De cualquier modo, como consecuencia das diferenzas que hai entre as dinámicas normativas do español e do portugués, unha noción, por outro lado, tan extraña, non? Como a que propón Humberto López Morales de neutralización léxica. El chama de neutralización léxica o feito de que algunhas palabras
que non son utilizadas ao mellor en América Latina, curiosamente casi todas elas son españolas, ¿no? Acaban sendo interpretadas polos falantes como palabras neutras, ¿no? Que non corresponderían a ninguna variedade concreta, sino que poderían ser usadas por todos. En fin, é un uso, ¿no? Ese de utilización léxica que ten unha apariencia científica, claro, porque remete á neutralización fonolóxica, mas que na realidade fai referencia a un proceso ideolóxico, político, ¿no? Histórico de imposición, ¿no? Dun modelo de corrección que identifica no español de España en fin, a variedade neutra, ¿no? O punto de referencia. E ese tipo, por como se dá, ¿no? De maneira diferente a dinámica normativa do portugués nese espazo dividido, ¿no? Do portugués, esa posibilidade de que unha palabra do portugués, ¿no? Que ten variantes diferentes, ¿no? En Portugal e no Brasil, sexa considerada neutra, ¿no? Non é nen posible, ¿no? Inaplicável en termos glotopolíticos, ¿no? Así como unha gramática ecuménica, ¿no? Como di tamén o Faraco, non pareceu posible a idea dun diccionario ecuménico, ¿no? Con un léxico que sexa neutro, ¿no? Que non se identifique, que non teña marca local, tamén non parece posible no mundo da lingua portuguesa. E non parece posible non por unha cuestión, non é un problema da lingua portuguesa, senón ten a ver con como se constitúe esa dinámica, ¿no? E en fin, todos os aspectos que comentaba antes. E para terminar, en fin, eu diría que a organización do espazo internacional do español está marcado polo que eu chamaría un pluricentrismo complexo e polémico, ¿no? Porque hai unha tensión, digamos, entre unha proposta centralizadora, ¿no? Que recebe o nome de política panhispánica, ¿no? De instrumentos que corresponderían ao que les chaman o español total, ¿no? Que controlaría, ¿no? E delimitaría toda esa diversidade, e a produción nos diversos centros normativos dos seus propios instrumentos lingüísticos, ¿no? E normativos. E cando falo de instrumentos normativos, refirme sobre todo aos instrumentos clásicos como gramáticas e diccionarios, mas tamén a ortografía fica neste caso aparte, non? No caso do español, mas tamén outros instrumentos como eses exames de competencia lingüística, non? Ou material didáctico, por exemplo. E no caso do portugués, o que temos é, chamaría que un bicentrismo desigual. E é desigual porque no Brasil hai un conflito normativo, claro, entre esa tradición normativa de base lusitana, portuguesa, e o recoñecimento ou a homologación das variantes propias do portugués do Brasil. E esa tensión se manifesta tamén en todos os instrumentos lingüísticos, no material, nas gramáticas, claro, fundamentalmente, mas tamén no material didáctico, nos exames de competencia lingüística. Con isto penso que acabo a miña presentación. Como viron, o texto está en portugués do Brasil, a miña fala foi en galego, en fin, para dar conta da miña dupla face galego-brasileira, e porque, en fin, a pesquisa foi elaborada en portugués. E, en fin, con isto acabo. Moitas grazas, obrigado.